O BNG levará ao Parlamento de Galicia unha batería de iniciativas para mellorar as condicións do sector vitivinícola galego. Entre as medidas propostas figura a elaboración dunha lei do viño de Galiza. Esta é unha lei que nos entendemos que xa debía de existir, en todo caso imos impulsala nesta legislatura. Creemos tamén que sería importante que se recuperaran as mesas do viño, tanto a de cada unha das denominacións de orixe como unha mesa global para poder planificar o futuro do sector e tamén garantizar que este sexa un sector que siga tendo unha resposta axeitada por parte das institucións. Pontón visitou esta mañá de Martín Kodax mergullada na campaña da vendima. Dende un dos seus viñedos destacou outra das accións que queren impulsar os nacionalistas, o establecemento de contratos homologados para dar garantías e asegurar prezos. Que garanticen tanto uns prezos dignos como a propia recollida da uva e que haxa unha política a medio prazo que garantice esa viabilidade e ese futuro do sector, porque o sector vitivinícola representa un sector moi importante no noso país. A voceira nacionalista destacou o bo momento que está a atravesar a denominación de orixe Rías Baixas, unha situación que contrapuxo a que viven outras de os galegas, sobre todo as centradas nos viños tintos. Cos mercados á baixa están a padecer numerosas dificultades ante as que asegurou Pontón a Xunta non está a actuar. Colleiteiros e colleiteiras que debido á crise que está tendo o viño tinto teñen o problema de que non saben que facer coa súa uva e creemos que é importante que haxa unha solución. Nos vemos alertando desde hai tempo que ese problema podía darse, lamentablemente a Xunta de Galiza non foi capaz de anticiparse e hoxe temos un problema ante o que é necesario actuar. Dende o BNG destacaron o papel do sector vitivinícola como eido estratéxico para Galicia, non só pola riqueza económica, senón tamén pola protección do territorio e polas oportunidades que se crean ao seu redor.